Varias rúas de Taboada estrean iluminación con tecnoloxía LED estes días nun proxecto de sustitución que comezou hai algún tempo tamén no rural. O rexedor taboadés Ramiro Moure falounos desta e doutras obras inminentes na vila como a construción do campo de herba artificial. Unha parte da infraestructura que quedou do ano pasado do parque empresarial, que son aproximadamente sobre 140.000 euros, e tamén timos en período de licitación a obra do campo de fútbol, que é unha obra importante, que son 334.000 euros que nos subvenciona a Diputación, e despois a maiores o Concello temos que poñer o coste do proxecto máis a dirección de obra e todo eso. Entonces, se xa está a cabo, me parece que o período de licitación na semana seguinte, na semana que ven, o 15, tiremos a apertura de plicas na semana do 20 para que a empresa adjudicataria poida empezar o máis pronto posible a construir, que vai a ser a regeneración do que é o campo de herba natural, máis a construción no estado de terra, facer a construción dun campo de herba artificial. Contase que este listo para o comezo da tempada? Non, para o comezo da temporada non, porque xa empezan agora a principios de setiembre, iso é imposible, non? De todas formas, xa teñen os equipos organizado un pouco todo, non? Nos o que contamos que nun mes ou mes e pico, desde que empecen as obras, que este acabado o de herba artificial, non? Nestes días tamén estamos a cambiar varios alumbrados aquí do casco urbano, como son o da calle Fenosa, a rúa de Aviación Española, que vamos a poñer toda en LED para forrar tamén o consumo, e despois, algúns detalles máis por aí de alumbrados que hai en calles pequeniñas que tamén vamos a cambiar. Son obras que as metemos no plan único da Diputación, non? Depois timos solicitados outros cambios de alumbrados en varias aldeas, que son con cargo a subvencións da Xunta, que non están aínda, non sabemos se non las deron ou non las deron, que non nos comunicaron nada, e temos, me parece que son 3 ou 4 alumbrados máis de aldeas que tamén fomos cambiando, xa varias aldeas, e para seguir cambiando, poñendo alumbrados a LED, porque, notase bastante no consumo, no aforro de diñeiro, sobre todo, os sistemas que hai ahora de LED dan moitísima máis claridade, incluso con unha parte de 3 partes, con unha de consumo, dá moitísima máis luminosidade. Entón, o que se trata é de aforrar e de que o que se faga, o facelo ben.